Isto é o que define a gaita, este saco que se chama fol é o que define o instrumento que se chama gaita. Isto podría tocarse de calquer maneira, pero se non existe o fol non hai gaita. A gaita é un elemento que nos une. A gaita non é un instrumento celta, ainda que a xente se pense, pero si hai determinadas gaitas, que son as gaitas atlánticas, que colleron unhas características propias e únicas, onde as relacións con Bretaña, con Irlanda, cas Illas Británicas, sempre foron moi comuns. Tamén había un intercambio de cultura e un intercambio, por suposto, de música, de formas de cantar, de formas de tocar, e iso quedou perfectamente grabado na nosa música. Non solamente iso, sino que hai moitas lendas. Eu contei vos dúas, pero hai moitas máis. Está a lenda do Pedro do Destiño, onde se coroan os reis de Inglaterra e os reis escoceses no seu momento. A música ten esa importantísima relación. Despois, en Galicia, temos un xeito de facer música que está nesas coordenadas que cuallou e a finales dos anos 60, cando se empezou a falar de música celta, pois en Galicia entrou con moita forza grupos como Milladoiro, como os Carlos Núñez, como nós, pois fomos quen de instalarnos neste xeito de facer música e facer que a música galega trascendera, que fose capaz de romper fronteiras